A sociedade ateniense da antigüedade era unha complexa rede de clases e estatus, onde cada grupo tiña un papel definido que contribuía ao funcionamento da cidade-estado. Os cidadáns, coñecidos como politai, eran exclusivamente homes adultos nados de pais atenienses. Este grupo selecto gozaba de dereitos e responsabilidades que os distinguían de outros grupos sociais. Tiñan o dereito exclusivo de participar na eclesía, A asamblea popular, que era o centro da vida política, é onde se tomaban decisións clave para a polis. A educación era fundamental para os cidadáns, xa que se esperaba que contribuísen ao debate e á gobernanza informados e preparados. A pesar destes privilexios, este estatus non estaba exento de deberes. Os cidadáns debían pagar impostos, servir no exército e participar nos rituais religiosos que reforzaban a cohesión social e a identidade ateniense. Os metecos constituían unha clase social distinta, composta por estranxeiros que residían en Atenas. Aínda que vivían e traballaban en Atenas, estaban obrigados a pagar un imposto especial polo dereito de residir alí, coñecido como metoikion. Os metecos tamén estaban suxeitos ao servicio militar e podían ser chamados a loitar pola polis, aínda que non gozaban dos mesmos honores ou recoñecementos que os cidadáns en caso de vitoria en termos de prácticas relixiosas, podían participar en festivais e cultos públicos, o que lles permitía certa integración na vida social de Atena. Os escravos formaban a base da pirámide social e eran considerados propiedade dos seus amos. Non tiñan dereitos legais, nin políticos, e o seu estatus era o de obxectos de propiedade, non de persoas con autonomía. Os escravos desempeñaban unha ampla cama de funcións, desde o traballo doméstico, ata roles máis especializados como administradores de propiedades ou técnicos en talleres de artesanía. En canto a Esparta, pódese decir que a sociedade espartana distinguíase pola súa ríxida estratificación e o seu enfoque na excelencia militar. No cume da pirámide social atopábanse os espartiatas ou homoioi, termo que denota a súa igualdade en termos de dereitos e estatus. Estes cidadáns de pleno dereito eran educados dende nenos na agogué, un rigoroso programa que non só os preparaba para a guerra, senón que tamén lles inculcaba os valores esenciais de obediencia, austeridade e lealtade ao Estado. Os periecos, aínda que libres, carecían de dereitos políticos en Esparta. Vivían nas rexións periféricas e dedicábanse ao comercio e artesanía sendo vitais para a economía. A pesar da súa falta de participación política, os periecos mantiveron unha certa autonomía dentro das súas comunidades e xestionaban os seus propios asuntos locais. Na base da sociedade espartana estaban os ilotas, un grupo servil hereditario e atado á terra que traballaban. A súa condición era a máis opresiva, máis incluso que a esclavitude tradicional, pois eran propiedade do Estado e estaban suxeitos a unha constante supervisión e represión para previr insurreccións. A estrutura social de Esparta estaba deseñada para manter a estabilidade e a orde, co obxectivo de asegurar unha forza militar dedicada e eficaz. Este sistema non só permitiu a Esparta manter unha das forzas militares máis temidas da antigüedade, senón que tamén asegurou a súa supervivencia como unha entidade política coesiva durante séculos.